sistema. O axente urbanizador, o Concello, pon a disposición de unhas promotoras ou, bueno, de xente que ven a especular ca vida con nós que vivíamos ali, porque ao final é unha especulación tamén cas vidas da xente que está vivindo nun lugar. Dicir, non se nos estivo en conta nunca, bueno, se fala moito de gentrificación, colonización, bueno, pois eso se levou a cabo nos barrios tradicionais da Coruña, e especialmente cebouse con Elviña. Dicir, en Elviña fomos expropiados de todas as formas posibles, dicir, non se contou para nada, tiñas que abandonar a túa vivenda e sí ou sí. Bueno, o noso, si me estendo moito, porque o tema é moi longo e que non me quero remitir aos principios da nosa loita, pero bueno, nos susimos un pouco porque negábamos a eso, porque a resposta que nos daban era tedes que vender, e nos dicíamos, por que temos que vender e a quen? O precio que les nos marquen, a quen lles interese. Como non vendimos, pois vímonos nesa situación. A administración ponse en marcha, é unha apisonadora, levanos por diante, e nos acabo de, bueno, desde o ano 91 que empezamos con estos, que dicir, papeleta, pero a nosa loita na ponte é de 2011.